coñecer o Museo de Pontevedra dunha maneira diferente, dun xeito divertido e ameno, pois grazas ás visitas cruzadas que organizan dende a Deputación de Pontevedra teñen a oportunidade de facelo ao longo de todos os domingos deste mes de maio. Hoxe as protagonistas son Uxía e Isabel Risco, así que imos adentrarnos neste sexto edificio para ver o que nesta xornada nos destacan estas dúas mulleres vencelladas coa cultura galega. Acompáñennos. Uxía e Isabel Risco fixeron visitas moi amenas e diferentes. Uxía centrouse en Álvarez de Sotomayor, en Arturo Souto ou en Laxeiro, aínda que a parte central da súa visita estivo na Sala do Músico Manuel Quiroga. Pola súa banda, Isabel Risco comezou a súa visita pola Idade de Bronce, pasando polo retablo de Belvís ou pola arte de Maruja Mallo. Un dos momentos máis especiais da xornada vivímolo no cruce das visitas, nesas visitas cruzadas, un instante que se desenvolveu na Sala Castelao, rodeados dos seus traballos e onde estivo moi presente a obra Os vellos non deben namorarse. Trátase apenas dunha síntesis artística, ou máis ben a artimaña escenográfica onde xogan o amor e a morte de tres vellos infideles. Un momento onde tamén estivo moi presente a voz de Uxía. Logo cruzáronse as visitas. Os que comezaron con Uxía seguiron a súa andaina con Isabel Risco e viceversa. As artistas desta xornada cualificaron de experiencia única a vivida o domingo 7 de maio no Museo de Pontevedra. Tentei facer a ponte entre o que é, digamos, a arte máis antiga, a arte contemporánea e explicar por qué. E tamén pasei pola parte da música, por suposto, pola Sala Quiroga e tamén pola expresión musical dentro da propia pintura galega, non? Non dá para afondar, pero sí para facerse unha idea un pouco máis precisa en algúns momentos históricos. Eu comecei polo xérmulo, comecei pola arte castrexa, porque creo que aí está como a semente, non? Pero despois houve dous referentes que son dúas iconas que para mí son fundamentais, unha é Maruxa Mallo e a outra é Castelao. Pero claro, todo o que hai entre iso, entre eles, entre ele e ela, é arte castrexa, todo o que hai de arte galega, porque xa eso arte galega fundamentalmente, pois é moi impresionante. E hai outra cousa que xa estou pensando en poñer de foto de perfil, que é o retablo de Belvís. Entre os espectadores estaba o deputado da área de Cultura, quen considerou espectacular esta primeira experiencia das visitas cruzadas. Realmente eu creo que fixeron que moitas das persoas que coñecían o museo, veño de falar agora con dúas delas, que decían que nunca viran o museo con estes ollos. E eu creo que en ese aspecto é do que se trata tamén con estas iniciativas de que a xente pois teña unha perspectiva do museo diferente dentro do rigor que sempre hai nun museo, pero que teña un plus digamos, xa non só de divertimento, sino dunha maneira amena de achegarse a él. E o público que asistiu a estas primeiras visitas cruzadas amosouse encantado. O que máis lles gustou foi a mestura entre a arte, a música e o humor. Son un xeito moi atractivo de integrar a toda a poboación no museo. A xente que o coñece o de xeito distinto, pero a xente que non está acostumada a vir, pois tamén un xeito de atraela. Moi interesante, porque te dá unha visión moi distinta do Museo de Pontevedra. É a visión dunha actriz de teatro e dunha artista relacionada coa música que te desenfoca do que hasta agora tiñas visto. O sea, a mí me gustou, me pareceu moi interesante. Pódese dicir que foi toda unha cruce dende a arte galega que ten máis de 1000 anos, pasando polos retablos medievais que nos explicou Uxía, chegando incluso a toda a arte contemporánea, non? De artistas galegos
variados, moi interesante, todo acompañado por estas magníficas artistas que son Isabel Risco e Uxía Senlle. A verdade é que un repetiría, non? Pois xa acaban de descubrir vostedes mesmos unha maneira divertida e amena de descubrir todas as obras de arte ou alo menos algunha parte delas que nos atopamos neste Museo de Pontevedra. Dende este luns 8 de maio xa se poden inscribir na vindeira visita cruzada. Os protagonistas serán o domingo día 14 Manuel Gago e Jorge Coira, así que xa o saben, é unha visita de balde, o único que teñen que facer é inscribirse.